Ola a todos. Eu son Sana, o líder de Madia Cosmetics. A nosa fábrica suministra o marcador de crema. Estes paus marcadores de crema proporcionan un brillo sutil que é perfecto para o uso diario. Seguen tan suaves e tan cremosos que se senten fermosos na túa pel. Moi doado de aplicar. Deron o brillo máis sorprendente e brillante de todos os tempos. Se tes algunha cor ou fórmula especial que queiras facer, non dubida en contactar connosco. Axudaremos xa a crear a túa marca de cosméticos de alta gama.